Grilo, como me tardabas? Ti viches como están as estradas? Tiven que poñer cadeas na patineta. Estás todo preparado para sermos trotamundos? Sí, teño todo aquí, mira. Eu levo isto. Será moito levar? Ai, que levas? Pois levo un pijama, un bocadillo de chourizo, unha mazá, unha lanterna, regalí. De que estará feito o regalí? Tamén levo un cargador de batería, papel por se nos dá un apretón. Vale, vas preparada? Preparadísima. A onde imos? Levas unha guía de viaxe? Levar levo de todo, pero... Un GPS. Un mapa. Un plano. Unha envereza apuntada na man. Non levo nada diso, Entón xa sei onde podemos ir. A onde? A xunto don Ramón. Claro, a biblioteca. A biblioteca. Imos. En que viñeche? Na patineta. Na patineta. Podo ir contigo. Don Ramón sentado no sillón